Bos días a todos e a todas. Eu son Isabel Vilar Iglesias, alumna de segundo de Bacharelato A. E no día de hoxe, na miña exposición, falareivos un pouco sobre Uxío Novoneira, un autor galego tamén coñecido como o poeta do Courel, xa que este lugar, que foi onde naceu, está moi presente dentro da súa poesía. Uxío Novoneira naceu en Parada de Moreda, no Courel, en 1930, nunha familia de labregos. Pero no ano 1983 decide vivir definitivamente en Santiago de Compostela, cidade onde exerceu como presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega ata a súa morte. Como mencionei anteriormente, o Courel será o principal referente físico nos seus poemas e ofrece unha visión renovadora da paisaxe dentro da literatura galega. Adícalle obras como Elexías do Courel e outros poemas ou Os Eidos, un poemario co que comeza un ciclo poético, que retomará con Os Eidos 2, Letanía de Galicia e outros poemas. Máis tarde, recompila este ciclo courelán en Os Eidos, Libro do Courel. Trátase dunha poesía que ten como obxectivo reflectir a natureza do Courel, é o protagonista, mentres que o ser humano queda como un elemento pouco importante. Posteriormente, realiza unha recompilación poética de toda a súa produción. En Muller para Lonxe, reuniu os seus poemas de temática amorosa, e en Do Courel a Compostela, os de temática política e social. Nos seus textos, Novoneira expón o seu compromiso co nacionalismo e o marxismo. Preocúpase pola forma poética e a linguaxe, procurando conseguir un bo resultado tanto visual como sonoro para os textos, e usa recursos como os dialectalismos, os enxebrismos, o simbolismo ou o fonosimbolismo, que consiste en evocar sensacións a través da expresividade dos sons. Ben, ata aquí foi a miña pequena exposición sobre este poeta tan amante do Courel. Espero que aprenderades algunha información engadida sobre el e que vos resultara de utilidade. Adeus!